Gracias, presidenta. Pois estamos novamente ante un dilema delicado, semellante ao que debatimos xa fai uns cuantos meses en relación á vacinación da varicela. Un dilema que suscita a aparición dunha medicación, neste caso unha vacina con patente e propiedade da empresa Novartis. Dilema que se traslada á sociedade precisamente pola delicadeza do tema, porque a meningite, efectivamente, como se dixo aquí, unha enfermidade que pode ser grave, invalidante, causante de secuelas e mesmo de mortes. Esa é a causa de que se xere alarma na poboación, xa que a existencia obvia dunha medicación que aparentemente pode previr os contagios e non poder dispor dela, pois evidentemente os pais e nais dos nenos e nenas susceptibles de recibila causalles preocupación e pode causalles ansiedade. Non é menos certo que é habitual que as empresas farmacéuticas fomenten esa alarma destinada a presionar para que os gobernos decidan mercar o seu produto e, polo tanto, facilitar o negocio. Neste caso, é unha vez máis a Asociación de Pediatría a que se une a opinión da farmacéutica Novartis para pedir que esta vacina entre no calendario vacinal. Mentres que en contra ou pola outra banda, con unha opinión diverxente, temos a Asociación de Epidemioloxía que exixe cautela ante esta medida. Os dilemas resólvense ante existencia ou non existencia de evidencia científica para calquer medicación e para calquer outro avance. Neste caso, ao noso parecer, temos dúbidas perante os estudios existentes. O informe da Axencia Europea do Medicamento elaborado polo Comité de Produtos de Usos Humanos en 2012, previo precisamente a autorización da medicación, indicaba que efectivamente sí que existían ensaios positivos en canto á inmunización, que se probou en diversos seres vivos e nalgúns tramos de idade con efectos positivos. Pero, por outra banda, indicaba tamén que existía dificultade para coñecer os beneficios clínicos reais porque non existían todavía ensaios clínicos que os indicares. É dicir, non houbo tempo a existencia dunha evidencia científica clara sobre beneficios e prexuízos reais. Probablemente sexa positiva, pero todavía non o sabemos con claridade. O mesmo que trasladamos en concordancia co mesmo discurso que mantivemos en canto a vacina da varicela, este grupo apoiará todos os avances médicos e científicos baseados na evidencia científica e pularemos claramente pola existencia dunha política clara de I+D+I pública e únicamente pública, algo que non está a acontecer a día de hoxe, que facilita este tipo de conflitos. A vacinación e a sanidade en xeral é demasiado importante e delicada como para deixala en mans de multinacionais, como pode ser este caso desta multinacional que xa nos vendeu as vacinas do gripe A e que foi condeada en múltiples ocasións polo pago de sobornos e polos sobreprecios dos seus medicamentos. Polo tanto, nós non podemos dubidar da eficacia da vacina, como tampouco podemos afirmar que sexa é necesario implantala xa. Igual que fixemos cando defendimos a produción de xenéricos para hepatite C e a investigación farmacéutica, preguntámonos a día de hoxe por que o goberno popular segue favorecendo as farmacéuticas cando eliminan a nosa investigación e por que votaron tamén nesta Cámara en contra da creación dun laboratorio público de investigación proposto por AGE nas emendas dos propios orzamentos. Igualmente, tampouco nos parece axeitado que finalmente ser aprobada a prescripción desta medicación se faga nunhas condicións que, nas que entendemos que non é normal que mentes non se poida retirar mediante receita se poida adquirir nas farmacias de xeito que as persoas que teñan capacidade económica poidan pagar esa vacina e as que non a teñan non poidan pagar esa vacina. Dende AGE pedimos rigor, solicitamos que calquer decisión que se tome en algo tan delicado como a medicación nova en nenos e nenas fágase atendendo a evidencia e a este rigor e así con estudos públicos serios, estudos que deben completarse coa propia industria pública.